O obxectivo principal da proposta é que NCG Banco sexa un banco constituído por maioría de capital público galego. Por tanto, que o principal accionista futuro desta entidade sexa a Xunta de Galiza. E é un obxectivo posible. Como facelo? A través dun plan financeiro que permita que a Xunta compre o FROP títulos por valor de 1.350 millóns de euros que aseguren, por tanto, unha participación futura da Xunta de Galiza en NCG Banco do 51% do capital a través dun período de 10 anos, é dicir, a razón de 135 millóns de euros en títulos o ano. Como se pode financiar isto? Pois simplesmente reducindo o gasto burocrático e improductivo con cargos orzamentos xerais da comunidade autónoma nesa mesma cantidade e ao longo dese mesmo período. Reparade que a cantidade de que estamos a falar representa exclusivamente o ano o 1,2% dos orzamentos da Xunta de Galiza. A última estrada adxudicada pola Xunta de Galiza vai supor un gasto de 700 millóns de euros. É decir, co gasto de dúas autovías sería posible preservar a galeguidade e a propiedade pública do principal instrumento que ten Galiza para financiar a súa economía productiva. Outros aspectos contidos nesta proposta: establecer que o réxime retributivo dos directivos ten que homologarse o establecido para o sector público. Hai que evitar situacións escandalosas, indecentes, que están provocando unha auténtica alarma social. Si NCG Banco vai estar participado mayoritariamente por capital público, por tanto, hai que homologar o réxime retributivo dos seus directivos o vixente para todo o sector público. E quero anunciar o compromiso do Bloque Nacionalista Galego de que esta vai ser a primeira iniciativa que vai registrar no Congreso dos Diputados unha vez celebradas as eleccións xerais e unha vez constituída a nova Cámara. Imos a presentar esta iniciativa en forma de proposición de lei para reformar os distintos decretos de reestruturación ordenada do sector bancario e facer posible a implementación dun plan destas características que preserve a galeguidade da principal institución financiera do noso país e que preserve o seu carácter público galego. Pois o Bloque Nacionalista Galego di que é hora de aportar solucións, de facer propostas, de cambiar estas políticas que nos levaron a este fracaso absoluto. Todo isto, o atraco legal que se acaba de producir ca Caixa e que nos, por certo, anunciamos hai moito tempo, saldas, ademais, no medio dun auténtico escándalo social. Un escándalo social porque a xente, porque os aforradores, porque os galegos e galegas ven como ao mesmo tempo que se fai desaparecer, no fondo é así, desaparecer 70.000 millóns en activos, o sea, transformalos en nada, pois aquí nin hai responsabilidades políticas, nin hai responsabilidades dos xestores, que ademais eran, como decíamos, xestores e non propietarios, que se van para casa os que se foron ou os que se quedan cos bolsillos forrados. Nos vimos insistindo e volvemos a insistir hoxe que é necesario depurar responsabilidades políticas. Pero non porque sí, é que se non se depuran esas responsabilidades, non avanzaremos, non aprenderemos e non poderemos camiñar nunha dirección adecuada no futuro. Por lo tanto, nos temos solicitado unha comisión de investigación no Parlamento Galego. E eu espero que Partido Popular e Partido Socialista se decidan a apoyar esa comisión de investigación. Porque se non o fan, será a constatación de que non queren deitar ningunha luz sobre este escandaloso proceso. Será a prova da súa autoinculpación neste proceso. E o señor Núñez Feijó, que é o principal responsable político por ter incumplido coas súas obrigas, agora non pode facer neste caso
un exercicio de cinismo político sin precedentes, dicindo aquelo de que él non sabía ou que a culpa exclusivamente era de outro. De outro. Polo tanto, si me permitides por decilo de alguna maneira, dende logo, aquí teñen que rodar cabezas. Rodar cabezas. O que non pode ser é que todo se limite a un lallo. E, por certo, empezar un proceso de transparencia. E estaría ben saber cales son as cuantías dos contratos dos novos xestores de ese Nova CaixaBanco, como se chame, cales son as cuantías dos contratos de persoas que, por certo, como dixemos no seu momento, van, efectivamente, a súa xestión vai dirixida a liquidar o que queda da Caixa. E o señor Núñez Feijó, que é o principal responsable político por ter incumplido coas súas obrigas, agora non pode facer neste caso un exercicio de cinismo político sin precedentes, dicindo aquelo de que él non sabía ou que a culpa exclusivamente era de outro. De outro. Polo tanto, si me permitides por decilo de alguna maneira, dende logo, aquí teñen que rodar cabezas. Rodar cabezas. O que non pode ser é que todo se limite a un lallo. E, por certo, empezar un proceso de transparencia. E estaría ben saber cales son as cuantías dos contratos dos novos xestores de ese Nova CaixaBanco, como se chame, cales son as cuantías dos contratos de persoas que, por certo, como dixemos no seu momento, van, efectivamente, a súa xestión vai dirixida a liquidar o que queda da Caixa. Por lo tanto, evidentemente, por certo, directivos que aínda están, en fin, ao mando do que queda da institución da Caixa Galega, deberían, para empezar, a dimitir por vergonza. Dimitir. Por certo, dimitir sin levarse para a casa o pouco que queda da Caixa. O pouco que queda da Caixa. Eu son consciente de que moita xente efectivamente di aquelo de que lle dá igual se a Caixa Galega é galega ou o banco que se cree galego ou non. A mí sempre me chama a atención porque esa mesma xente non lle dá igual que un banco sea español ou norteamericano. Digo isto porque xa aplicando a veces esos mismos criterios, pois francamente, que a banca española sea alemana, non? Non, non, nos defendemos o interés que para Galiza ten ter unha institución financeira, Euskadi, por certo, tamén, non?